a consternación, a dor, o noso inmenso pesar no nome do Bloque Nacionalista Galego pola perda no día de hoxe dun patriota galego exemplar, pola morte de Avelino Pousa Antelo. Hoxe un día triste para Galiza, hoxe un día de loito para Galiza. Perdimos hoxe un home, un nacionalista, que dedicou toda a súa vida a porse ao servizo da nobre causa da liberación nacional de Galiza e que participou de xeito activo até os seus últimos momentos en todas as reivindicacións en defensa da nosa lingua e dos dereitos que nos asisten como povo a existir digna e libremente. Mención necesaria, precisa, como digo, un día triste para nós cando acabamos de coñecer o falecemento de Avelino Pousa Antelo.